O día a día aquí non é que fora monótono, pois tendo presente que era unha escola de hostelería, as prácticas variaban, efectivamente, valga a redundancia, de día a día, con o cal estabas facendo cousas distintas todos os días e mantendo os rapaces sempre con unhas inquedanzas, unhas inquietudes que lles permitían non só vir a gusto ás clases, sino marchar con uns coñecementos sempre maiores.